Concello de Monterrey ten organizado esta visita para que toda a xente interesada, habitantes do concello, da comarca, podean vir aquí. O noso guía nesta viaxe vai ser Víctor Rodríguez Muñiz, que é o arqueólogo principal das excavacións. Vamos a visitar con él distintos puntos nos que estuveron facendo as súas investigacións. Tamén nos vai acompañar Nieves Amado, que é a documentalista do proxecto. Estas actuacións enclávanse dentro do proxecto dos fondos Next Generations para a Vila de Monterrey, que, bueno, terendes visto no xornal estes fondos que chegan de Europa para rehabilitar a Vila de Monterrey. E a primeira fase costou de poñer os alicerces dos proxectos, é dicir, investigación documental, arqueolóxica, investigación de ingeniería sobre instalacións, e posteriormente redactarán seus proxectos das distintas obras de rehabilitación. Bueno. Pero bueno, como vexo que o día non nos axuda, pois facemos aquí unha pequena charla de introducción, se queres preguntar algo, tamén podes preguntar, e despois xa vamos recorrendo as distintas excavacións. Non? Eu fixen aquí un planiño, porque sempre axuda moito para que sabes, un plano de Monterrey con moitos colorines, que é solo intramurallas, digamos, porque Monterrey non é solo que está intramurallas, ten moito máis fora das murallas.